A terceira vaga da pandemia comeza a dar un pequeno respiro en Galicia. Noticias importantes na reducción dos positivos, boa tendencia dos ingresos en planta convencional, pero seguimos a ter unha situación francamente preocupante no ámbito das unidades de críticos. Xa se empezan a ver os efectos das restricións aplicadas o 13 de xaneiro, pero a situación nas unidades de coidados intensivos aínda vai tardar en mellorar. As medidas serán máis efectivas en hospitalización pasada un tempo e, finalmente, xa sabemos todos, o último en reducirse son os pacientes de críticos. A situación aínda é complexa, difícil. Nos hospitais galegos están ocupadas o 69% das camas e o 13% destes pacientes teñen COVID. No caso das camas de UCI, a ocupación é do 67%, dos que o 40% son pacientes COVID. Por iso, neste escenario, Julio Comesaña non quere falar aínda de desescalada. Vamos a seguir insistindo no cumprimento das medidas e, sobre todo, recoñecendo o traballo dos profesionais sanitarios de todos, en particular os das áreas de críticos. Creo que sería pouco prudente neste momento onde temos casi 250 pacientes ingresados na UCI comenzar a falar de escalada. Evidentemente terá que ser proporcional, terá que ser axeitada a situación epidemiolóxica. Está previsto que a vindeira semana se aborden cambios nas restricións, sempre en función da situación epidemiolóxica. Polo de momento, dende o comité fan un chamamento á poboación para que siga cumprindo. Aqueles poucos que non colaboran no seguimento das medidas, simplemente hai que sinalalos e sancionalos. Están xerando un mal a toda a sociedade. Sobre a relaxación das restricións falou tamén o presidente da Xunta no Parlamento de Galicia. Alberto Núñez Feijóo asegurou que se aplicará unha desescalada medida e gradual para evitar pasos en falso na xestión desta terceira vaga.